E os veciños do ensanche Compostelán levaron un bo susto esta fin de semana. Foi nun edificio onde veñen denunciando a existencia dun piso onde supostamente se dedican á venda de drogas. Semella que unha persoa lle prendeu lume á porta da vivenda que obrigou a intervención dos bombeiros e tamén da policía. Fartos están os veciños deste inmoble situado na céntrica rúa de Alfredo Brañas, en pleno ensanche Compostelán. Levan meses denunciando a existencia dun piso en que supostamente a súa propietaria se dedica á venda de drogas, pero a situación chegou ao límite a última hora da tarde deste sábado, cando un presunto cliente lle prendeu lume á porta. Parece ser que pola presión que se está exercendo sobre estos pisos, pois parece que baixaron un poquinho o ritmo de distribución. Pero se enfadou, algún drogodependente necesitaba comprar urxentemente, non lle quixeron despachar. Esta persoa parece que se enfadou e prendeu o lume ao felpudo e tamén a mitad da porta da entrada do piso, tamén ardeu. Foi unha veciña do inmoble a que alertaba os servizos de emerxencia que se trasladaron de inmediato para sufocar o lume. Foi unha das veciñas que pola presencia de drogodependentes que hai moi frecuentemente no edificio, ten medo, como moitos veciños teñen medo a subir no ascensor, que suben polas escaleiras, e foi precisamente subindo polas escaleiras donde se apreciou, cruzouse con esta persoa, apreciou o fume, principalmente, e foi a que chamou ao 112, así. Un bo susto que afortunadamente quedou niso, pero os veciños deste edificio están xa cansos, polo que contemplan tomar outro tipo de medidas que rematen con esta situación. Sei que o estaban traballando tamén leválo por vía judicial para ir contra a propietaria, porque temos información de que creemos que é propietaria xa do piso, entón hai unha vía legal para ir contra este tipo de persoas, tanto baixos, negocios de ocio nocturno como pisos de prostitución ou de droga, donde as comunidades poden ir contra eles e tratar de expulsarlos do edificio. Un problema que están a padecer nos últimos anos varias comunidades de veciños do ensanche Compostelán, que piden medidas para poder actuar contra este tipo de pisos.